Faltan 15 minutos para 7 da tarde e estamos en directo no A Voltas co Prato, o único programa do mundo que se fai cociña en directo. Calquera día do ano, calquera ano das nosas vidas, é bo para cuidarnos, para mimarnos. Hai moitas terapias, hai moita xente que dedica a hacer certos tratamentos, pero a non nos gusta cuidarnos aquí, polo bandullo. E realmente comer ben e vivir ben. Por iso nós temos os mellores doutores nesta terapia, que son os nosos chefs. Forte aplauso para Begoña Vázquez e Xulio Mato. A película de Monteo aí. ¿Qué pasa, No, empecé a falar e non sabía para onde iba. A ver cómo sabe o xardín, a ver cómo sabe o É xardín. que sodes doutores da gastronomía, non? Doutores? Doutores. Sí. Home, que iso agora mesmo é a mellor cociñeira de Galicia. Ahora mesmo xa non. Non, xa caducou. Xa caducou. Vale. Fun o 24 e parte do 25. Bueno, pero sigue sendo. Sí, E ti, home, sí. Xulio, ti és Eu non. moi simpático. Eu son moi simpático. Claro, fantástico. Resultón. Bueno, estáis dispostos a competir? Ves? Sí, Hombre. a coidar os nosos corpos, Hombre. as nosas mentes. E sobre Sí, todo o sí. noso bandullo. Celebros. Tamén. Pois imos ver que receita nos trae Conchi de Vigo. Hola, soy Conche, vengo de Vigo. Bueno, a mí me gusta hacerlos con bechamel y al horno. Pues una tita, me encanta. Tu quesito derretidito ahí en el horno. Pues hay otra receta que yo no sepa. Una salsa diferente que yo no sepa. Una de champiñones, por ejemplo, o algo así distinto. Saludo a mis amigos, todos que me vean, que creo que le he avisado a la mayoría. Que voy a pasar genial. Por fin! É que onte hai que decir que a coliflor de onte viñeste estaba moi boa, pero algo que xa promete, macarróns. Que Macarróns. maravilla, que socorridos os macarróns. Hai moitos xeitos diferentes de preparar os macarróns. Moitísimos, moitísimos. A pasta ten 1000 salsas. Ten de Ou todo, 2000. non? Ou 1000 ou 3000. 2000. Ou 3000. Ou 4. Ou 5000 Ou incluso. 6. Moitas. Moitísimas A mí, en salsas. principio, con dúas váleme, vale? Vale. Que me fai primeiro a proposta? Xulio, Begoña? Begoña, conta Veña, primeiro. O que queires, o que Cóntame. queires. Eu vou facer macarrós. Non te rías xa. Vale. A cardinale. A cardinale. A cardinale. A cardinale. Xa non sei se vou dicir ben ou mal. Bravo. Cardinale. Vale. Vale. Macarrós do cardeal. Macarrós Xa do me Cardeal. corregiron, biches. Ah, vale, vale. Macarrós do cardeal. Bueno, entendíos italiano, non? Entendí perfectamente. É que non é italiana, é catalana. Ah, sí? De onde? Sí, é de la onde? cuina catalana. De onde? Non sabemos onde é, pero as cebolas sí. De onde? As cebolas serían de Figueres. Moi Ah, sí? ben. Como Moi non ben. tiñamos, como mar cerca de Figueres. Pensei que as cebolas como eran de as cebolas- Sanxenxo. Ah, No. vale. Estas non, estas ao mellor son de San Cosme, pero... De Figueres máis luxo. pero a receita original leva cebolas de Figueres. Vale. É unha receta moi antigua de 1835. Madre mía, todos os datos correctos. Cuidado, Un aplauso para Begoña. Receita do 1835, os macarrós do Del recetario Cardeal, de la cuineta catalana. cuineta catalana. Bueno, a isto ver, xa- a ver que faz Xulio para superar esta venta. Pois eu vou directo á cociña romana. E vou facer unha carbonara de libro. Carbonara Unha de libro. Carbonara que non carbonata. Vale? A carbonara de verdad. Pois che pregunto por iso, Que leva pecorino, parmesán, xema de ovo, sal, pementa e macarrón. Sí, señor. Bueno. Sí, señor. E guanchale ou Guanciale. panceta neste caso. Sí, que é a papada, non? É a papada. É aquí, Moi rica. é Aquí, esta. aí. Esto, Sí, señor. A queixada. Está me medrando a min un pouco Sí, tamén. sí, sí, sí. Está de moda ahora. Como? Deixar a papada, está de moda. Dame, Lieres, veña, a cociñar. Son un fan da carbonara, así que comeza bueno, contigo. pues a ver. Bueno, pues mira, primeiro temos a agua aquí xa casi fervendo, vamos a salgar, que como xa che dixen onte que te acordas, danos igual botar o sal un poquinho antes, un poquinho señor. despois. Sí que é importante cocer a pasta con sal. Vale. Vale, mellora a textura e colle moito máis sabor. Ok. E necesitamos que a pasta colla o sabor desta agua salgada e que a auga colla o sabor desa pasta. Moi ben. Porque vamos a utilizar esta auga para Pois che preguntarei, porque moitas veces tiramos a auga de cocer a pasta e... No, mal. Eso sí, es mal. señor. Eso es mal. Sempre abundante. Non vamos a utilizar todas, ¿vale? O sea, toda a auga, pero vamos a aproveitarnos. E non lle botas aceite na auga. No. Terrible Eso, eso. nada, eso Vale. non está demostrado científicamente tampouco. Toma de nota, Vale, Moi ben. tapamos. Entón, mentras nos acaba de ferver, porque isto sí que ten que estar roto fervendo, vamos prender xa esta tixola sin nada, vale? Vale. E aquí, sin aceite, sin nada, Vale. Vamos coller a nosa papada, Guanchale. vamos a picala ben picadiña, e toda esta grasa que se vai derreter aí, vamos a utilizar tamén. Ok. Vale? Guanchale, a verdade é que ten moita graxa. Vai caro. A mí me encanta o A guanchale. mí encántame tamén. Pero hai moita diferencia se facemos con panceta. No. O que pasa é que temos un poquinho menos de grasa. Vale. Mira, picamos todo así, ben picadiño. Vale? Oh, que maravilla. Esto vai directo para a tixola. Vamos a poñer aí a suar. Sen nada, recordamos, xa ten moita graxa. Sen nada, porque xa vamos a conseguir grasa aquí. Sí, señor.
Vale, mira, isto xa ferve fuerte. Aí está. Vamos a botar aquí. Sempre o tempo de cocción que aconselle o fabricante, vale? Neste caso, vamos a retirar 2 minutos antes. Estos son 13 minutos, en 11 minutos vamos a retirar. Vale, para que quede al dente. Para que quede al dente, no, con 13 minutos estaría al dente. Nos vamos a retirar un poquinho antes, ¿por qué? E ti dirás, ¿por qué? Por qué? Porque despois vamos a dar un poquinho máis de cocción. Ah, vale. Vale, vamos a sacar e despois vamos a saltear con xa esta che grasiña, entendo. entón vamos a dar outra de calor. Eu entendo que os macarróns fanse en todas as casas galegas. Se tedes algunha dúbida ou algunha proposta, podes chamar en calquera momento do programa, falamos un pouco con vos, aprendemos todos e botamos unhas risas. Este é rigatone. Rigatone. Rigatone, que é un poquinho máis ancho co macarrón. Que o pene. É un poquinho máis ancho co pene, Vale. pero tamén ten estrías. Sí. E as estrías axúdanos a que colla máis o sabor da salsa. Ah, está todo pensado. Sí, sí, sí. Vale, vale. Estes italianos non se lle escapa unha. Hombre, son os mestres Vale, da pasta. non é estático, digo, non é estético. Ok. Vale, entón, mira, Rigatone. este xa temos fervendo. Carbonara. Sí que é bon mover un poquinho a pasta con cuidado de non rompela para que quede sueltiña, vale? Vale. Na Sí, vamos señor. a refriar, eh? Isto ten boa pinta, vou con Begoña. Begoña está coas súas cebolas de Figueres, que non son de Figueres. Non son de Figueres porque as de Figueres son dulces e ao mesmo tempo moradas. Que teño eu aquí? Unha cebola morada. morada e unhas dulces. E así xa mañá. Xa está listo. Bueno, veixo que puxeste a pasta a cocer, Exactamente. seguindo os consellos de Xulio. Exactamente, os mesmos consellos. Moi ben. Solamente que voulle facer caso ao paquete, vou no deixar en 10 minutos. Ah, vale. Porque estes son máis pequeniños, vouche mostrar porque xa os puxen a cocer. Pero ves, son E un este poquinho... que tipo de pasta é? Pene rigate. Estes son os pene rigates. Mira, mira. Porque rigate é a estría, chamanlle así. Sí, exactamente. Sí, señor. Ves? Sí, sí. Aí está. Non hai que tiralos contra a parede para saber cando están cocidos, non? Non hai que tiralos contra a parede. Miña abuela tiña unha teoría cando empezaban a romper estaban cocidos. Non era verdad. Eu cando fun á escuela dixen que eu, no, isto non é. Isto non vai así. Isto non vai así Hai moita porque xente que fai os macarróns guisados, que tamén están era ben. os macarróns guisados con ternera, sempre. Sí, sempre coce Guisaba a demais, ternera e botaba xa os macarróns. E tardaba tanto en guisar a ternera como os macarróns. Bueno. Entón os macarróns comíanse como se foran fideos. Está ben. Agora vamos a botar A cebola, a cebola. Vamos a engadir, a botar cebola xa. Vamos a engadir un pouquiño de sal. E vai ser unha cebola que vai despois con uns tomatiños, vale? vale? Vámoslo picar tamén finiño, vamos deixar que poche un pouquiño a cebola e vamos deixar que se cociñe moito. Fantástico. Recordamos con a receita do 1835. Sí, sí. Os macarróns do Carreal. É tan antigua que agora xa é moderna. Xa nos olvidaramos. É verdade. Entón agora volve ser moderna. Se lle botar los sal así nun principio. Sí. Vale? Un pouquiño para que sude. Iso podelo facer en casa, porque así os sofritos fanse máis rápido. É que a mí sudar non me gusta. No, pero para cebola sola. Ah, pa vale, cebola. vale, moi ben. Tú non te botes sal. E que, ei, Secreto. É o que leva, é o secreto desta receta. Este secreto. como ben, xe Begoña, Aí. Vale. Vámoslo limpar un pouquiño. Vai quitar a graxa, non? Un pouquiño, sí. Estas partes así vamos a quitar. Bueno, Aí. temos dúas propostas diferentes. Xulio Así. xoga con guanchale. E vámoslo cortar así en tiras. Mira, o secreto hai que seguir a veta, vale? Vale. Tiramos así para baixo. Hai que, E despois hai que seguir o vámoslo cortar- rigatone. Exacto. Entón, ahora vámoslo cortar en dadiños Porque despois. se cortamos de outro xeito non sabe igual. Eu creo que perde un pouco máis de textura, sabes? Ahora vamos dar así. Só que dicen por aí. Vos Que é mellor saberedes. primeiro darlle o largo e Despois despois seguir así. Moi ben. En dadiños. E vámoslo tostar moito, moito, moito. Ese era o segredo do secreto. O segredo destes macarróns. Vale. Ti si fai falta que te axuden algo, que remexa na cebola, disme. Non, estou acostumbrada a que cañota non me faga nada, ao contrario. Que paso mal, se me Mar fago nada. ben que estorbe. Son ansioso. Non. Si eu tamén teño moita ansiedade. As cebolas que fan chorar máis son as que non son doces. Hai unha cebola, por exemplo, a cebola valenciana faite chorar, eh? Sí? Sí. E a de Figueres? Si a de Figueres non tanto porque é máis dulce. Vale. Entón, non te fai chorar tanto, pero dicen que se arregar moito, que salen máis bravas. Así. Sí. Vale. Os que Que por van aí chorar máis saben máis bravas, non? Eu que sei. Vale. Tamén, eu sabes, non hai truco para que non te faga chorar. Sí. Porque te van... Bueno, sí, bueno, tens que bueno, poñer bueno. unhas gafas de bucear, de mergullo.
Pero entracho... No, porque eso tapan o nariz. No, solo hai un truco. Ese... Lavalas un pouco con agua con xeo. Outra, cortalas debaixo da campana extractora. Sí, Así? que se sube o... Sí. Marcha o ácido. Que a xente sabe o que fala, que son cociñeiros, pero vos facedme caso a min. Colledes unhas gafas de mergullo para picar a cebola non te enteras de nada. Soy un... Mañá tes que Mañá tes traer que unhas traer gafas gafas. e facemos a prueba. Pois veña, a ver, levas no coche sempre, non te Sí, preocupes. Deixo a Begoña que parece que ten todo controlado, non te rías que sí que levo gafas de mergullar no coche. En serio? Sí. Ostras, pero... Nunca se sabe. Er buzo? No. He coñecido en Pamplona que traballaba de buzo e non topaba chollo do seu. En serio, Decía, é que non atopo chollo do meu. Eu me cago na madre. Bueno, mira, temos aquí a grasiña que soltou, vale? Xa Sí. apaguei, xa temos o guanchale cociñado, vale? E vámoslo reservar así. Esta grasiña vámonos a utilizar. No, que boa pinta ten, qué maravilla, Vamos a sacar. Mira, A ver se nos porque liamos. caixa da boa. A ver se nos liamos. É que quero facelo cara a cámara e bueno, liar. No, non la lías. Va, un pouquiño sí que lías, Ahí pero... está. No, no. Ahí está, mira. Reservamos esa graxa, entón. Esa grasa vámonos a utilizar. Moi ben. Vale, esto tamén o vamos a reservar aí, vale? Vale. Porque despois a pasta, como che dixen, unha vez que salga de aquí, vai ir a saltearse aí. Sí, señor, que vai cocer 2 minutos menos. Creo que un momento fantástico para recibir cun fortísimo aplauso a Conchi de Vigo. ¿Qué tal, Conchi? Hola, ¿qué tal? ¿Cómo me gusta? ¿Qué enerxía traes? ¿Qué tal? Bien. Pois, estou Vamos a ver encantado que trouxeras os macarróns, porque moitas veces nas casas facemos os moitos, pero sempre do Sí, mesmo pero xeito. bueno, a ver, que nem todo o mundo hace igual. Claro. Vanche explicar aquí Entonces, este vamos a ver artista. qué- de Hola, verdade. Conchi. Hola, Cas, Benvida, tal? que tal? Como estás? Moi ben, mira. Vouche facer uns macarróns a carbonara, gustanche? Sí. Auténtica, esta é de libro, sin nata e sin nada. Simplemente xema de ovo, pecorino e parmesán, que a diferencia entre o pecorino e o parmesán simplemente é que o parmesán é de vaca e o pecorino de ovella, vale? Moi ben explicado. Sí, Sí, señor. señor. Non, Non o sabía. non hai máis diferencia. Temos aquí a grasiña do guanchale, vale? Vale. Ese que ese pode ser a miña pasta que estará. No, falta aí un poquinho máis, Ah, porque aquí cando son ovella é que algo... Sí, é que algo pasa. O Ah, fono vale. ou está... Entón, mira, teño aquí 6 xemas de ovo, vale? Para 400 gramos de pasta que estou cocendo. Vale. 6 xemas de ovo. Mira, aquí vamos a botar a grasiña que sacamos aí Eso do nunca lo hice guanchale. Qué yo. máquina, sí, Eso señor. nunca lo hice yo. Mira, Eso vamos así a con botar grasa. abundante queixo. Vamos a guardar un poquinho para botar despois por riba. Uns 80 gramos ya vamos a botar, vale? Dos Muy bien. queixos. Para, Xulio, para ti. Solo lle botaxe a xema? Sí. Sí. Ah, porque eu meto yo sempre metade de xema e... Perdón, metade de clara e... No, a xema. Eu Só xema. Solo xema. Vale, vale. Xema, queixo. E agora vamos a botar aquí, por eso temos aquí a nosa pasta. Vamos a botar un poquinho, vamos a ir botando un poquinho de auga da cocción da pasta. Tío. Por eso dixen que era moi importante. E hasta que nos quede unha textura como dunha cremiña. Conchi, E ahora- conocías a Xulio así en persoa? Sí. Sí, ya lo no, en conocías. persona no, lo vi aquí. Aquí muy guapo. Aquí lo miré, Es guapísimo, guapísimo. es muy Ahora que guapísimo. estoy más cerca de él, sí. É guapo, é guapísimo. Xulio... Varme sacar os colores. Ahora sí, As ahora que cores. estoy más cerca de ti. Sí. Sí, bueno. Bueno, pues moitas gracias. De Conchi. nada. Ti tamén moi guapa, eh? Gracias. Bueno, mira, xa temos aquí. Mira, xa nos puxeron a canción. Uy, Bueno, mira, xa temos aquí. Cuidado, cuidado. ¿Ves? ya nos vamos a enamorar. Oh! Mira, xa temos esta textura de salsiña, isto é o que queremos. Debo cambiar de tema, porque senón... Sí, sí, porque nos están poniendo nerviosos. ¿ves? Ya, yo ya estaba tranquila, pero ahora ya estoy nerviosa. Ves a textura que queda? Como unha cremiña? Sí. Pois esta é a textura que queremos. E despois, unha vez que tiñamos a pasta salteada aquí, vamos a pasar por aquí, remexemos, está listo. Listo? Non ten máis truco. Que no É tiene sinxelo, ademais, más- eh? Moi sinxelo. Nada, Vamos a ver se está sencillito. isto xa. Sencillito. Sí, eu penso que ahora sí que creo podemos sí. sacar, Sí. eh? Sí, vamos a ir sacando para aí. Vou Non prender deixar a unha Xulio, outra que vez. ahora necesita o seu tempo, a súa intimidade, e vente sí, por aquí, vai, Conchi. vamos aquí a gozar. Porque está Ahora Begoña ya está, picando los luego. tomates. Benvida. Igualmente, ¿qué tal? Te vou intentar conquistarte polo estómago, non pola miña beleza. No, sí, eso ya. Eso es importante también. Bueno, eu traigo unha receita catalana, vale? Ajá, muy bien. E leva un poquinho de secreto, leva unha salsa que estamos caramelizando aí que é a ceboliña, vale, que se nos cociñe ben, e despois un poquinho de tomate. Vamos a deixar que se cociñe, por vamos montar, así como se fora unha lasaña, pero con macarróns. Muy bien. Unha capa de macarróns, unha capa da salsiña de tomate e cebola, Uy, e eso pois está teño riquísimo. aquí Isto non sabía eu, eh? Nata. Y nata. con parmesano. Sí. Sí. E o secreto, entón vamos ir facendo así capiñas e vamos terminar regando. O secreto nunca lo con esa hice, salsa ¿no? de parmesano. Claro, é que isto é tan antigo que ahora xa é moderno. Claro, es que eso ya... Non temos nada que facer. Que pintaza ten, eh? Esto E aquelo está- verde que llevas botar, que?
Aquilo é o truco final. Adorno. É o truco final. No, Esto es verdade, como dalle un Arguiñano. punto. Sí. Bueno, perejil. Mellor que estes son mellores Sí, que Arguiñano. porque... Conchi, Que nos dera. moi boa traza Muy bien. levan as túas Va a propostas, ser non? difícil, va a ser difícil. Pero a ti, quen che conquista máis? A carbonara de Xulio ou a pasta, como era? Os macarróns de Cardinale? Eso hay que de probarlo. Begoña? Hay que probar, a ver, ¿qué tal? Pues hai que probar, Hay que probar, Ten toda a razón, Conchi. Claro, es que sí, no se sabe. Es que Bueno. tiene buena pinta los dos. Ti como os preparas na casa os macarróns? Yo igual, hago así también. Como igual? Como a Begoña? Parecido. No, carne no. E decías gratinados, non? Yo más bien gratinado así con nata y cebollita y eso. Boa pinta tamén, Y al horno con quesito y eso. Qué fantástico. Y eso es lo que hago yo en casa. Así, con esto, no. Porque o macarrón triunfa sempre. Sí, Sí ou non? el Siempre. macarrón sí. Para os cativos, para os Sí, maiores, siempre, para todos. Siempre. Claro que sí. Yo tengo un nieto que le encanta. ¿Ah, sí? ¿Verdad, por cierto, que está de cumpleaños? ¿Cómo que me Hace estás 4 contando? ¿Cómo se años, llama o teu neto? 4 añitos. Hace 4 añitos mi nieto. Se llama Cristian David. Como? Cristian David? Cristian David. Pues mandamos un bico, non? Le mandamos un bico desde aquí. Un bico moi al grande. Bico nieto. moi grande. Es una maravilla, estoy enamorada de él, vamos. Home, claro. Pois cando medres que saibas que a tua avó non liou aquí para facer macarróns. Pues a ver si me está viendo desde casa. A ver. Pois maravilla. Pois un aplauso para Conchi de Vigo porque, Conchi, vou te convidar a que sentes aí, non perdas ollo das receitas. Hay que mirar. E agora vou por ti, vale, Conchi? Vale. Veña, vou de contadiño. Hoxe cociñamos macarróns, uns deses inventos que ninguén sabe moi ben a quen agradecerlle, porque italianos e chineses aínda discuten pola súa creación. Sexa quen for, acabou conquistando o corazón do mundo inteiro. Antes había que mercalos de fora, e por iso eran comida de ricos. Pero hai, como cabía o conto, por sorte, popularizáronse tanto que están no podio de calquera la cena. Podemos facelos con tomate e queixo, gratinados, con chourizo, carne, atún. Tanto ten o que teñamos na casa. Sempre hai quen os acompañe no prato. Hoxe, animámosvos a probar dúas receitas que seguro que vos prestan. Uns carbonara do máis ortodoxo, de libro como dixo Xulio, e uns macarróns do Cardeal. Estad atentos e probadeas na casa. Non vos arrepentiredes. E senón, despois mirad a receta nas redes, @voltascoprato, e aí tedes todas as propostas. E podedes incluso decir, pois Begoña non o fixeche ben, porque eu fago así e me queda mellor, non? Eu acepto todo. Todo, a xente ten que comentar. Mira que ten boa pinta este preparo que está facendo Begoña co cebola e con tomate. E pasou outro día, unha amiga miña pedinlle unha receita para facer salsa de tomate e me dixo, mándoche a receita. E dixo, non, mellor vouche traer os tomates. E dixo, non, incluso mellor vouche traer a salsa de tomate. A salsa de tomate. Ainda se está facendo? Ah, é que a miña amiga era Begoña. No, teño 6 botes para ti xa guardados. O que me estás dicindo? Sí, sí. Conchi, que gañe Begoña. É onde tomate Levo un ano seco. esperando un kimchi, eu. No, o quinche teu está feito. Ven Sí, sí. ali a verín a buscalo. Sí. Bueno, perdón, que estas son as nosas movidas. Con que estamos, Begoña? Mira, vou poñer isto máis rápido aquí, que se cociñe ben. Vou botar tamén un pouquiño máis de sal. Temos os macarróns que xa temos listos, vámonos sacar. Aí. Aí vai para a fonte, Aí vai. mentres aproveitamos, Sí. Begoña, e facemos a pregunta de concurso. Como se chama a receita de Begoña? Macarróns o Cardeal. Como? Macarróns do Cardeal. Mira como se chama. Macarróns do Cardeal. Ainda me equivoco eu? Solo que digan Cardenal xa está. Esos lentes empañados, ti ves agora? Sí. Sí, vexo porque teño... É outro tipo de visión. Visión periférica. Claro, date conta que despois de 20 anos da igual que se me empañen, que sei onde está cada macarrón. Pero cando abre o forno, e cando abre o forno na casa e levo lentes, empañasme todo, non vexo Sí, eu nada. tamén. As de mergullarte. Xulia, eso é movido. Sí, bueno, xa sabemos. Claro, deixe facer unha pregunta. Vamos a marcar xa o secreto. A marcar o secreto. Veña. Sí. Ferro a fondo, Sí, señora. aí, que este quentiño. Eu sempre a carne marco e boto yo sal antes de botala na tixola. Por qué? Porque sí, porque na tixola non vai coller igual. Mira, fagolle así. Porque sí. Porque e así vai sella coller mellor, igual. non? Sí, mira. Vale. Así. Aí. E deixo así. Deixamos que cante. Se estuvera aquí cañotas, deixaba o ferver. E tú casi tamén, Tome, eu estou a miña movidas, Begoña. Tú terás que estar a receita, pero perdona, eu estarei pendiente. Vale, e vai sellar agora mesmo o secreto. O secreto, aí Así está. que fe en Begoña e ferro a fondo.
Aí vai, listo. Moi ben, deixamos a Begoña e vou por Xulio, que non sei se ten problemas. Tes problemas, Xulio? No, ningún. Va, Mira, maravilla. vouche contar. Sí, contame. A carbonara... É que ven de fritir. Perdón, no, xa está, ahora xa un frío. Vendo lume. Ah, Bueno, vos que non sabedes o que pasou, eu saquei isto da tixola e aquí en Chedoiro colleu e meteu un enteiro na boca. que tiña moi boa pinta. Bueno, pan frito, vale? Vou facer unha ensalada, unha panzanela para acompañar a miña carbonara. Panzanela? Panzanela. Va. Que non é máis Va que un bene. gazpacho sin triturar. Prácticamente. Vale. O que pasa é que eles chaman... Esta é toscana, vale? Vamos facer tamén receita clásica de libro de carbonara, receta clásica de libro de panzanela. Sí, señor, dúas receitas, na proposta. Temos tomate cortado en dados, tomate pera, Vale. importante, vale? Ten que unha ser o tomate pera, non? Sí, cebola, unha Se cebola. é outro tomate tampouco pasa nada, non? Bueno, se somos ortodoxos, é pera. Vale, hoxe vamos de libro. Eso é. Entón, picamos unha cebola morada, que tamén podíamos utilizar a de Figueres, pero neste caso vamos a ser ortodoxos. Vale. Mira, temos aquí, que isto é o curioso desta receita, un pouco de vinagre e o doble de auga, vale? E vámonos mesturar. Este pan que fritimos... Que tipo de vinagre, perdón? Vinagre blanco de viño, do mar normaliño, vale? Do que temos a menos de €1 no supermercado. Ok. Ou a €1 é moi pouco. Entón, este pan que fritimos, mergullámoslo nesta mestura. Ah, que pena, co rico que Simplemente estaba. mergullar. Sí, pero isto é o que nos vai axudar a aliñar esta ensalada, Toma. vale? E agora vamos a botar, como boa ensalada italiana, unha pouca alfábega. Vale, mira. Sí, señor. Mira como xa está, como che dirá, xa está aliñada. Isto é unha maravilla. Xa tengo vinagre. Para comer xa, directamente. Claro, no, vamos a botar un poquinho de sal, un poquinho de pimienta, un poquinho de aceite, pero primeiro vamos a picar unha pouquiña alfábega. Sí, señor. Natural, notase moito, non? Cando temos alfabega natural, Home, esta que cando ven un fresca. pouco seca no bote. Sí, a mí me gusta moito máis a fresca, Así, en trozos para topar, Moi ben. Vale, e agora, co pepino, que leva o gazpacho, co gombro, perdón, que me corregiron xa. Non te preocupes. Vale, mira, vamos a sacar unhas laminiñas e vamos a botar aí. Pero o gazpacho non se lle bota pemento tamén? Sí, pero bueno, dicen que era unha especie de gazpacho. Ah, vale. Estou facendo unha ensalada ortodoxa, non un gazpacho ortodoxo. Vale. Vale. Entón, non llevamos a botar moitísimo porque é moi invasivo, pero botamos así unhas... Entón, agora que vamos a facer é un bochorretón de aceite Que tío, Que aceite de pintaza oliva, ten, un poquinho de sal Sí, señor. e unha poquinha de pimenta. Que arte. E temos unha ensalada moi diferente, pero moi de bravo tamén. E moi probablemente o nutrida. acompañamento perfecto para a nosa pasta, non? Claro, en teoría, como esta pasta leva a xema, leva a grasa toda do guanchale, todo eso, entón, pode que nos resulte un pouco pesado. Entón, con isto vamos lavando. Sí, señor. Buah, voy a meter Entón, ahora, mira, esta cea, vou a repetir en la casa. vamos a deixar isto que macere un poquinho aí antes de emplatalo, vale? Vale. E agora vouche terminar a carbonara. Moi ben. Temos aquí a salsiña que xa fixeramos, vale? Sí. Vamos a llevar un pouco de caña aquí. Recordamos que era tan só xema de ovo, Só xema de ovo, o queixo, a auga da cocción e a graxa do guanchal. Écolicua. Vale? Entón, que colla un poquinho, vamos a deixar que colla un poquinho de calor. E mira como cando se hidratou un pouco o queixo, como espesou. Acordaste como estaba? Sí, señor. Ahora está un poquinho máis espesa. Entón, vai estar... Vamos a aportar o calor suficiente para que alcance a temperatura de unos 65 graus o ovo para garantizar que non nos vai facer mal. Tamén este truco, porque eu cando fago carbonara, o que fago habitualmente, unha vez que teño este preve, boto a pasta enriba. Eso é o que vamos a facer. Sí, eso é o que vamos a hacer. Se botaremos aí, faríamos unha tortilla. Ah, vale. Vale, entón... Pero necesitas que isto colle temperatura. Claro, necesitamos que isto colla temperatura Moi ben. para conseguir que nos... Sin medo que nos calle o ovo, neste caso. Eso é. O que temos que hacer é botar isto e movelo constantemente. Vale. Para que non nos calle, para que nos quede así melosiño. Vale. Entón, que nos colla ben temperatura, que vaya ben quente. Botando un pouco, Juan. Que queres, que vaya por aí? Non sei, se queredes. Xulio, importache... No, de feito, minutos. vou ir eu tamén. Sí. 2 minutos Vou eu solo. tamén. Veña, vamos contigo, Entonces, Begoña. É que posto que ir ao forno e estou fastidiada. Onde? Ah, Mira, forno. vai con capas, que bonito. Sí, unha pasada. Mira, capas. Sí, xa dixo, que iba a ter aí diferentes capas. Mira, Está vamos a dicindo que vai botar. un pouco a modo, que temos tempo. A ver... Aí vai. Recórdanos que levaba isto. Macarrón. Home, sí. Despois. Vai, como a salsiña de tomate. Cebola. As cebolas de Figueres. Figueres, o tomate. Figueres. Importante. O secreto ibérico. Vámonos regar canata reducida a mitad co queixo parmesano.
Vale? Buah, qué rico. Mira como cheira a queixo, que rica. Eu poderíame bañar aquí. Sí. Que pasou aí? Que A nos miña quedou? a chapa caime sempre. Tiño un Non problema lo con cheste ela. logo. Sí, porfa. Sí, que Juan é como que non o ten. Perdón, perdón, que Estamos tan afeitos a ter inútiles. claro. E isto non é mellor facelo co culler de madeira? Sí, pero eu non estou rascando o fondo, estou movendo só. Ah, vale. Vamos a facer outra Pero capa. sí que é certo, pero mira, ten todo aceiro, está moi descuidada, Bueno. Aí, Dios Pilar, mío. toma nota, moi descuidada, Begoña, Vale, imos coa segunda capa aí, con eses macarróns. Teríamos outra Para que non se vexa. Vai, vai. No, está tapando o macarrón. macarrón, tampouco nos Macarrón, non estorba pasa aí. nada. E agora Ver. precisas Ven esto, para acá, veña, claro. precisamos esto porque vamos a facer outra capa. Estamos axudando a tope. Parece Sí, que sí, unha estamos pasada, nunha operación, ¿eh? Sí, sí, sí. Recórdanos da operación, efectivamente. Aí vamos. Que temos unha chamada de Diego de Vigo. Moi boa tarde, Diego. Hola. Que tal, como estás? Ben. Seguro que va a estar mellor agora. Como se chama a receita de Begoña? Macarrón en carbonara. No, ese é a de Xulio. Ese é a de Xulio. Cardenal. Cardenal, Moi moi ben. ben, moi ben, Moi ben, moi ben. Parabéns. Moi ben. 50 euros. Moi ben. Que ben, Menos Gustan mal. os macarróns, Diego? Moito. Preparamos un tupper. Bueno. Da de A ver, Bego ou da de Xulio? A de Bego. Moitas gracias. Home, levo 50 euros. Se ten cebola de Figueres. Por eso, Bueno, por eso. Julio. Parabéns, Diego. Leva 50 euros. E un miquiño moi grande Gracias. para os compañeros de Chao. Voltas Coprato. Chao, chao. Vamos alá, xa podes marchar. Vou rematala e metela no forno, se queredes. Pero hai que... Vamos. Claro, que hai que meterla no forno. Sí, hai que meterla A no xente forno. quere ver como faz as cousas. É por se acaso, non sei, o tempo cai. Vale, moi ben, non te preocupes. Non Vamos teñas terminar. presa. Vámoslo bañar ben de salsiña. Aí. Collen pouca bandexa para moito macarrón. Daste conta? Pois a mí me parece que estaba perfecto. Ah, no, porque che quedaron macarrós aí. Quédame, sí. Claro. Tiene que haber collido. A mí me gusta, Está, mira, está Un desbordado. prato contundente aí, Vamos alá. E ahora, ah, E agora vamos a relar ben o queixiño Toque e vamos a final. meter ao forno. boa pinta ten. Moi boa pinta, sí, señora. Vamos, esto nada, 5 minutiños. Vale? Simplemente para que gratine, non? A gratinar. Vale. E xa estamos. Gusta ya Conchi Ábreme o o forno. gratinado, Home, que non lle gusta o gratinado. Cuidado, aí. É unha maravilla. 5 minutiños, a que temperatura? 5, 8 minutiños, 200 grados. Solo por arriba. Que gratine e listo, sí. Vale, moi ben. Gracias, Begoña. Vou con Xulio Mato a ver que está a argallar. Bueno, mira, pues xa temos isto quentiño, vale? Sí. Le vamos a ir botando aos poucos e movendo para que non nos calle. Entendo que este é un paso importante, non? Sí. Simplemente queremos que suba poquinho a pouco a temperatura do ovo, pero que non nos calle, que non nos quede unha bastada, que nos quede unha cremiña. Vale. Mira, ves como vai quedando cremosiño? Ah, que pintaza ten, por favor. Sí, verdad? Aparte, a estas horas da tarde xa un... Queres botar a tixola xa. Non o prato, a tixola. Mira, xa vamos a rematar xa. E temos... Aí está. Quedouche un pouco pegado aí o guanchale, tampouco pasa nada, non? No, pero é que hai certeza que onde te pon antiadherente igual tiña que poñer outra cousa. Xa. Aí enténdote. Pero mira, ves? Pero unha vez ves? que... Bueno, da igual. Mira como queda cremosiño. Toma. Ves, queda Que pintaza. con melosiño, moi meloso. E isto non se bota pimenta? Xa lle botamos pimenta. Ah, verdad, botar antes, sí. Lle botamos pimenta, e o que vamos a facer é despois, no momento de emplatar, reservei un poquinho do parmesán e do pecorino, botamos un poquinho por riba. Oh, que cosa deliciosa. Entón, isto acompañado dese gazpacho pseudo, de libro toscanés. Lo de cara en discoteca con los guardas de serpente y me suena vicinato, le llano capivaniente, Xuli, esto es una maravilla. Ecco! Ecco! Vou ir con Conchi, vou Moi falar ben. con Conchi a ver que lle parecen pois as dúas propostas que teñen hoxe estes dous grandísimos chefs, Xulio Mato e Begoña Vázquez. Conchi, eu estou encantado, francamente, coa proposta que nos trouxestes hoxe, macarróns. Sí. Evidentemente, nos cociñamos moito macarróns na casa, parece que non ten moita ciencia. No. Pero Que che bueno, parecen as propostas, a voltiña que lle deron eles o teu prato? la verdad es que este yo nunca lo hice así, con huevo, eso nunca. A carbonara, Este, sí, con huevo nunca. como a fasti? Yo con la bechamel, Con nata. con nata. Ah, pero esa carbonata que di Xuli, esa non é de verdade. Eso no es la verdad, Bueno, es esta. que tamén pode estar moi rico, eh? Sí, está muy buena. Claro. Muy buena. Pero a de verdade é realmente como fai el con Sí. pecorino ou con parmesano. Así que nunca probache así. No, Vaiche sorprender, eh? pues seguro que sí. Es que tiene muy buena pinta los dos. Y el otro tampoco lo hice nunca, con el cerdo ese. Hoy la con verdad, capas así, con qué capas. maravilla, eh?
Sí, pues va a estar difícil. Bastante, bueno, difícil, non é? Ti simplemente vas a gozar, Sí, voy a probar. disfrutar y probar, a ver Pasa que tes que decidir que engaña, hoxe. Claro, Non sí. pasa nada, vámonos levar ben. Vamos a llevarnos bien todo. Mañán igual, ¿no? Sí, ¿no? Hombre, claro, estamos en familia. Seguro. Queres ver como quedou a presentación? Claro, por supuesto. Pues veña, vamos. Vamos allá. ¿Vamos a mesa directamente o vamos por aquí? Ay, como quieras. Uy. A mí me da igual. No lo sé, vente por aquí, entonces. Veña. Aquí está a presentación. Mira, xa teño os macarróns, mira que melosiños quedan, que brillo máis bonito teñen. E agora vamos a botar este pouquiño queixo que guardamos. Gusta o queixo, Pilar? Sí, Conchi. Oi, Conchi, Pilar. Conchi. Chamete No me Pilar cambies. dúas veces Sí, xa. no, Perdón, Pilar, no, perdón, Conchi. Conchi. Tu Conchi ahora dille que sí a Pilar y es xa está. igual, Xa, que xa, sí. a segunda vez. Ya No, está. non sei cando é o teu santo. 8 de diciembre. Pois que non Claro. se nos olvide, a Inmaculada Concepción. Sí. Efectivamente. Ahí está. Moi ben, pois Ahí va. imagínate que se te felicitamos pola por Claro, Pilar. Pues de maravilla. Bueno, Pues, pois mira, temos as dúas e a ensaladiña que tamén che vou emplatar. Es que yo soy mucho de ensaladas, ¿eh? Sí, A mí sí, me pues poder gana aprobar mucho la tamén, xa ensalada, verás A ver, que pero cousa bueno, máis Non pode rica. faltar encanta la unha ensalada ao lado A mí de me churrasco. encanta. Pero hoxe hai que probar a pasta, ¿vale? Por eso competimos. Non pode faltar. ¡Qué pintaza, por favor! Esto merece un grandísimo aplauso para Xulio Mato. E Conchi, vente conmigo agora, porque Begoña está a punto de Estamos a sacar prea. a súa Prea creación estáis, madre, do oh. forno. Aí está, Mesma. falta de un chisco. Bueno, aí vamos, veña. Telo aí. Uf, eso Sí. también. Precisas axuda, precisas. No. No te quemes. No, vou intentar. Xulio me parece a mí que xa se queimou, que vinlle aí unha... Sí, no. Uy, Aí vamos. madre. Aí está, mira. Faltaría un chisquiño máis de gratinado, Vale. para o meu Sí, claro, gusto, un pero poquito sí. é o tempo que temos. Por iso quería apurar Begoña, Isto é directo. Sabia ela. Aí vai, Un poquito de falta. aí. Que elegancia, no prato negro. Vai botar un poquinho de secreto. Un pouquiño de ceboliño. Gusta o queixo? Rallo un sí. pouquiño de queixo. Ya. Fantástico. Aí vai. ¡Oh! E listo. Oh, no. ¡Qué bello! ¡Qué Oh, pintazo! no. Un aplauso para Begoña Vázquez e os macarróns do Carreal. Vente, Conchi, vente, porque Vamos ahora ven o allá. máis bonito. Uy, ahora ven Máis allá. bonito que che Ahora. conviden a un programa de televisión, que che traten ben, que che poñan aquí, ponte aquí, por favor, Oh. na cabeceira, na parte presidencial, e que che dean de comer. Hai algo máis bonito que che dé alguén de No, y comer? el vinito y eso no se pone. Puxemos te auga porque entendemos Ah, que vai bueno. mellor para Sí, receitas está de hoxe. mejor, está Sí, mejor. entendemos Sí, que vale. vai un pouco mellor. Entón agora, aí tes esa ensalada de Xulio Madre mía. e esa pasta. Que boa pinta, Xulio. Que nos queda por dar cartos, intentarlo polo menos. Vamos a facer pregunta de concurso. Que receita clásica de pasta fixo hoxe Xulio? Carbonara. Como? Pasta carbonara. Non Macarrón. carbonata. Carbonara. Macarróns carbonara. Aí está. Bueno. Bueno, parece difícil, ¿eh? Yo Bueno, sabes- ti proba Conchi, que te máis vai che probando. gusta máis. probar, fui a ver. Que ricos. No, ten unha pinta. Sí, sí. Esa cociña italiana é que é bonita. Esperade que teño unha chamada. Sí. Moi boa tarde, Javier. É rica. Hola, boa tarde. Javier de Ames. Boas tardes. Boa tarde. Que receita clásica fixo hoxe Xulio Mato? Macarróns carbonara. Sí, señor, 50 euros que van para Ames. Vale, gracias. Parabéns, gracias a ti, Javier. Bueno, voy a Aperta. probar esta. Tampouco te queimes, Claro que acaban de sair do forno. Sí. Sí, no. Non fagas como está- Juan co pan. No, como teño a lingua, agora mesmo, Home, supoño, Eso é bocha garantizada, Sí, pode ser, verémoslo mañá. Xa verás. Gafas, Podes comer un taco de mantequilla para que este baixo... Claro. Sí, A mantequilla baixa o calor. é un super consello ese. Non é moi super Vale, consello. es faixiche É na boca. pa... Pas Pas queimaduras, sí. Pas de fora, va. Vale, Fora. vale. Bueno, Conchi, Mira, probache los dous. Es difícil, Bueno, pero para mi gusto